O que grande remake de Tiburón, pasou aquí, na costa galega, en Cabo Silleiro. José, veciño de Baiona, pescou a maior robaliza da súa vida, 6 kilos de exemplar, vai a imaxe. Só levaba 8 minutos de xornada cando notou que algo moi forte picaba, claro. Isto foi unha cousa, unha loita criminal entre a robaliza e o propio José, ata o punto de que a robaliza lle rompeu a liña e José tivo que tirarse a auga a collela cas mans. E nós hoxe queremos falar con José, porque a estas alturas eu non sei se xa o chamarían de Discovery Channel, pero o importante é que o chamamos nós, en Hora Galega. Moi boas tardes, José, vaya fazaña, Hola, que tal? Boas tardes. Xa tes voz de protagonista da película, A ver, José, queremos saber que pasou coa robaliza, que fixache con ela, mi madriña, vaya exemplar. Nada, por circunstancias non poder xuntar a familia para poder disfrutar da papada, pois teño no congelador ali atravesadiña para que este ben, para cando podamos xuntarnos todos, facer unhas brasas e disfrutar dela en familia, que é o que nos gusta facer cando será así algunha cosiña bonita destas. Pero tens que ter unha familia ampla, porque iso dá para 20 polo menos. Non, non somos moitos, pero papamos ben. Pero claro, o congelador tamén ten que ter unhas dimensións considerables para agardar todo iso. Logo estás a esperar pola familia, pero eu quero saber, ti no momento no que estás a pelexar aí ca robaliza, bueno, cando te tiras a auga para collela cas mans, pensas isto é de tolos ou non hai momento para pensar nese momento? Sí, no, a ver, dito así, tirarse a auga, non saltei unha zona onde me cubría, o sea, e dábame agua polas rodillas, sí, foi no tramo final donde queres levantala tirando a liña e rompe, saltas a collela e sí que calibras os riscos que pode acarrear, pero controlados. Levas botas de barranquismo, levas roupa de auga, ben, o sea, non pos en risco a vida. Porque ti és unha persoa preparada, ademais que tes un canal de YouTube onde o retransmites todo, de feito gravaches esta Mourimar, se chama, non? En ese canal de YouTube que nos ensinas todas as túas prácticas mariñas. De feito, teño entendido que ti sempre devolves as pezas ao mar, pero que, bueno, esta foi unha ocasión especial, por así decirlo, non foi unha excepción. A ver, se somos honestos, non sempre se devolven ao mar. O sea, hai algún exemplar que levas para casa porque pensas que te pode dar para comer 6 ou 7. Alguna ocasión teño collido así, alguna de 4 kilos, 5 kilos. A lo vamos para casa. E agora? Cando te lastimas alguna, pois tamén se da talla esta lastimada é unha tontería de guisala. Claro. Pero a práctica habitual é liberalas porque, oye, hai que pensar no futuro tamén. Claro que sí. E falando dese futuro, cal é o teu seguinte reto? Porque, claro, agora estarás pensando xa 8 kilos, polo menos. A ver, sempre gusta ir superándose, pero está claro que é moi difícil, o sea, sempre desde máis 6, 7 kilos desde rouca, desde costa, é moi complexo. O sea, é moi complexo. Coñezo xente que sacou, pero non tuvo esta repercusión mediática, pero sí que é moi complexo, a verdad. Claro que sí, pois moitas grazas, José, por estar aquí con nos en Hora Galega. Seguiremoste na túa canle de YouTube Mourimar, estaremos moi pendentes das túas fazañas. Graciñas, moi boas tardes. O certo é que, porque decidiu guardalo Adri no congelador, que isto na lonxa cotizaríase, pero ben. Mira, Miguel, o que faría. O que faría Miguel, e ti tamén, sin...